Botaron as sortes e tocoume a min. Eu penso que fixeron trampa, pero calei. Díxome o rata: "Vai". Eu non quería ir, digo a verdade. Pero cando o rata dicía "vai", había que ir. O rata estaba tolo, segundo a miña nai. Pero eu penso que non estaba tolo, que era atravesado de mala lei. "Vai", dixo outra vez. E fun. A casa de don Domingo quedaba lonxe. Algo así como a 2 quilómetros. Tiven que dar un rodeo para non pasar por diante da zapatería do meu pai. Pensei: escapo para a casa e xa está. Pero collín medo. Ademais, ía calor e na casa no verán non se paraba coas moscas. Cheguei ao chalé de don Domingo e berrei: "Zalo!" Ladraron os cans. Agardei un pouco e volvín chamar: "Zalo!" Cando apareceu, de seguida me dei conta de que viña de durmir a sesta. Díxome: "Que pasa?" Eu díxenlle: "O rata agárdate no río. Cazou unha bolboreta moi bonita. Di que vaias, que che dá para a colección." O Zalo era tolo polas bolboretas. E o rata, que cabrón, como lle sabía dar co gusto á xente. Onde está o rata? No campo da bomba. Saímos correndo. Cando chegamos, o rata estaba bañándose no río. Ao nos ver, saíu. Mirou ao Zalo con cara de atravesado e díxolle: "Ola, que é esa bolboreta?" O Zalo volveuse cara a min como preguntando. A verdade, eu non quería. O rata asubiou e entre todos botáronse ao Zalo, espírono e atárono a un amieiro. O Zalo choraba e a min déronme ganas de chorar. Eso non se lle fai a ninguén e menos a traición. O rata cuspiulle alí, naquel sitio, e chamoulle caguetas. "Non se chora", dixo. Despois colleu un vimio e pasoullo polas pernas e pola barriga sen lle dar. Botamos as sortes e tocoume a min. Quixen fuxir ou tirarme ao río, pero o rata miroume así, como mira el, e collín o vimio. "Veña!" Díxenlle que non. "Mira, Rafael, que che tocou en sortes." Díxenlle que non. "Mira, Rafael, que te imos atar a ti." Non. "Mira, Rafael, que non me enchas. Mira, Rafael." Pola voz souben que me ía dicir algo, que me ía dicir o da miña nai. Agarrei o vimio e funme cara ao Zalo. Eu non quería, ben o sabe Deus, e deille no pescozo. Os outros berraron: "Máis!" Trinquei os dentes e sentín que me baixaban as bágoas polos ollos e que non vía. E deille nas pernas, nos ombros, na cara, no peito. Sangraba e berraba, e os outros dicían: "Máis!" Eu non vía, e daba, e sentía que o sol dentro da cabeza e os chíidos do Zalo, que se me espetaban nos ouvidos. E daba, máis! Doíame o brazo de tanto subir e baixar, máis! Cando mirei para o Zalo gañei medo. Sangraba por todas partes e comíano as moscas. Estaba como morto, non falaba. O rata e os outros fuxiron. Eu tamén fuxín. Eu non quería, digo a verdade, díxenllo ao señor aquel, pero non me fixeron caso. Tamén lle dixen que fora por sortes, que me tocara a min, pero non me escoitou. Faloume do inferno e entón calei. Agora estou neste colexio, aquí levo un ano. É primavera e non podo saír. Ao mellor saio para xullo. Onte leváronme á sala de castigos. Din que non se pode andar sós, que hai que xogar. Tampouco se pode andar a dous en dous. A puta que os pariu a todos. Eu quero andar só para pensar. A min non me gusta xogar ao fútbol nin ao frontón. Gústame xogar no lavabo. E non se pode, está prohibido. Pero polas noites, cando todos dormen, érgome e vou aos lavabos e xogo á guerra. Polo día collo moscas e gárdoas nunha caixa de mistos. Pola noite meto as moscas na pileta e ábrolla ao grifo, pouquiño a pouco, paseniño. As moscas soben, foxen pola pileta enriba, pero eu doulles para abaixo cunha palliña e afogan. É a guerra. Afogan pouco a pouco. É o xogo da guerra. Un día colléronme e leváronme á sala de castigos. E chamáronme marrao por andar cas moscas nas mans. E que? Se non fose pola guerra podrecía de noxo. No inverno, como non había moscas, xogaba con cachiños de papel, pero non é tan bonito. Para xullo din que saio. O rata, ao mellor pensa que me esquecín. Estáche bo. Ai, rata! Estáche bo. Heino de arranxar ben arranxado. El ha pensar que somos amigos. Estáche bo. Ai, rata, ves ao río? El vén, que lle gusta moito. Xogamos aos submarinos. El xoga, que lle gusta moito xogar aos submarinos. Primeiro paso eu, paso dúas ou tres veces, despois que pase el. Eu escarránchome e el pasa por debaixo da auga entre as miñas pernas. E así dúas ou tres veces, para que se confíe. Pouquiño a pouquiño, paseniño. Entón, ala, cando pase, pecho as pernas e queda preso polo pescozo. Pouquiño a pouco, paseniño, como as moscas da pileta.